Ay, qué mono es, Marc, ¿eh?
Bueno, benvidos e benvidas ao Minific. Vou primeiro a darvos as grazas a todos e a todas por vir e por estar aquí. Estamos rodeados e rodeadas de cineastas, Encántame ver esta sala chea este día da Gala Minific. Primeiro e antes de nada, vou vos presentar quen vos vai acompañar durante toda esta gala. Primeiro vai a estar aquí Marta Eger, que nos vai a acompañar coas imaxes que vichedes hoxe, co Minific, coas flores e algunha cousa máis que ten preparada para vos. Seguro que esa vos irá soando conforme vamos mirando, vale? Pero tamén vichedes que había música, porque no cine, cando vos fixechedes esas curtametraxes tan fantásticas que imos visionar hoxe, ademais de imaxe, hai son, verdad? Claro. Pois o son, esta vez na gala, a vai a poñer Martín, Juan, Matilda e Carmen que andan por ali abaixo coa batería que despois ides a mirar. Así que vou vos a pedir un aplauso moi grande para esta banda Minific. Espera. Mirade, antes de que se marche, vamos a contar unha cousa. Se vos gusta o que fan hoxe, non vos podedes perder mañán, que van a estar tocando coa banda artística de Bueu, que forman parte dela, tamén aquí, en Bueu. Así que, grazas e xa vos veremos dentro dun ratiño máis. Quen mellor que vos para entender que a veces cando estamos aí no cine facendo as nosas curtas hai fallos técnicos, verdad que sí? Sí, pois eso nos pasou a nos ahora. Así que en nada arranxaremos este pequeno fallo técnico porque os erros non pasa nada con estes erros, a que non? Cando están se solucionan, verdad? E co traballo en equipo vai xenial. Bueno, eu vou continuar, porque eu vexo aquí que hai moita xente, hai moitos nenos e moitas nenas que veñen, algúns de moi lonxe e outros de por aquí cerquiña do Morrazo, verdad? Aquí, ves, aí estamos, aí estamos. Vou coller agora a miña chuleta para que non se me esqueza nada,
Vos vichedes que había na entrada, claro, igual entrachedes tan emocionados e non vos fixáchedes, pero vos fixáchedes que na entrada había un montón de flores? É que eu teño aquí un montón de flores tamén hoxe, a que sí? E mirade, no Minific, no cartel deste ano e nas camisetas que teñen os voluntarios, que tamén vos falarei deles un poquinho máis adiante, esta é un personaxe do Minific, é unha flor. Vos sabedes por que hai tantas flores este ano aquí no Minific? Mima cantas mans levantadas. Bueno, é que eu creo que vos viñechedes algún visionado de curtametraxe esta semana pola mañán, a que sí? A ver, dicídeme que sí, que vino a ver algunha curta esta semana. É seguro que cando viñechedes trouxechedes algo, verdad? É seguro que o vichedes na entrada agora. Porque este ano o FIC, o Festival Internacional de Cinema, adícase a Jonas Mekas, que é un cineasta que fai un cine experimental, así un pouco especial, raro e diferente, e sempre introduce nas súas curtas, nos seus films, sempre introduce flores. Ás veces son flores pequenas, medianas, de todo tipo. Por eso este ano todo o FIC está relacionado coas flores. Xa pouco máis me queda de dicir, mentras tanto vou vos contar un pouquiño como vai ir hoxe a historia. Parece vos? Sí? Pois mirade, vamos a presentar as curtas, porque claro, presentáronse moitísimos coles a esta gala do Minific, pero non todos chegaron a ser finalistas, pero os que estades aquí, todos e todas, os centros educativos que estades aquí, todos conseguichedes ser finalistas desta gala. Eso é increíble, así que pídevos un aplauso para vos. E darlle a enhoraboa tamén, evidentemente, a todo o equipo educativo que está aí a pen de cañón. E, sobre todo, que aposta a facer unha ensinanza diferente, co cine, coa imaxen, co son, eu creo que tamén merecen ese agradecemento, por suposto. Claro, eu podería seguir falando do FIC e de todo o que imos facer e de todo o que imos ver, pero eu creo que o mellor é que a que organiza toda esta semana do Minific, que é María Rey, creo que ela vai a falar e a explicar todo mellor que a min. Así que voulle dar paso a María. Bo día, eu só quero darvos a benvida en nome de todos e todas os que facemos o FIGUEU e agradecervos o esforzo que fixestedes hoxe por estar aquí acompañándonos para celebrar o audiovisual feito nos centros de ensino. Este día e todo o que vai a pasar aquí é para vos, para os alumnos e alumnas dos coles de A Pedra, do Carballal, da Ardán, do IES Chamosolamas e dos coles Colapios de Monforte. Para vos e todo isto, agardamos que o disfrutedes. Preparamos esta gala con todo o noso agarimo para que poidades vivir a experiencia de participar nun festival de cinema como os verdadeiros artistas e artistas que sodes. Agardamos que disfrutedes moito. Queremos agradecer dende o FIGUEU o apoio de Calandraca Editora, que apoia un ano máis esta gala, e fai posible que este con nos Olalla, que este tamén Marc ilustrando o vivo e solucionando problemas técnicos en tempo récord, e que ademais Calandraca vos vai a mandar para os vosos coles uns fantásticos lotes de libros que logo vos entregaremos para que levedes para a Biblio. E dende o FI queremos agradecer tamén o apoio da Fundación Novas. A Fundación Novas leva dende o ano 1993 facendo unha labor incrible en toda a contorna, apoiando a entidades sociais, deportivas e educativas, entre as que se atopa o FIGUEU, polo que lle estamos moi agradecidos. Entón, creo que despois dos agradecementos e a benvida, só nos queda disfrutar das vosas pezas audiovisuais, que vos sodes os protagonistas e as protagonistas, imos ver as vosas curtas na pantalla bastante grande que temos no centro social,
e agardamos que disfrutedes moito desta gala e do resto da xornada que nos queda hoxe do Minific. Graciñas. Bueno, pois San María xa o dixo todo. Eu creo que temos que presentar agora a esas curtas finalistas. E imos empezar coa sección de Educación Especial, Infantil e Primaria. E imos descubrir que coles foron os que chegaron a esta gala, a esta final. Hai 3 coles, vale? E os que estades aí na vosa casa mirándonos por streaming, atentos e atentas, porque Mar nos vai ir descubrindo aquí os 3 coles finalistas. Mar, cando ti esteas preparado, creo que nos toca empezar por un cole que queda moi cerquiña de aquí, que de feito os teño eu aquí ao lado, que xa me levantaban a man. Sí, viñemos a ver as curtas, viñemos a traer flores. E creo que trouxeron unha curta moi interesante. Ademais, eu recibía como cineastas e me decían: cineastas? Quen é cineasta? Quen vai a ser? Pois todos e todas vos. A ver si se pode mirar. Oh, amarelo, Pero este... Bueno, o de Ardán de Marín. O CEI Plurilingüe Ardán de Marín, que trae unha curta titulada fácil, ¿no? Pikachu non é, pero se titula SOS Pokémon. Un aplauso ben grande ao cole de Ardán. Primeiro finalista. O segundo, cal será? Oh, unha abella. Pero, Marc, esta abella non ten as. Malo fixo, Marc non o fixo moi ben aquí, Si o fixo ben, pero si a abella non ten as. Esqueceuse? No? O fixo ben? Ah, é verdad, porque esta abella chega do CEI Plurilingüe A Pedra, de aquí de Bueu. Un aplauso. E sí, é verdade, o fixo ben, porque o título da súa curta é A velliña que perdeu as ás, claro. A que estaba trabucada era eu, verdad? Que desastre. Ademais, a min soame un pouco a que este estaba na biblioteca de aquí de Bueu, creo, Bueno, eu recordo algo, logo saberemos, a ver si... Un corredor. Este ten que ver con algunha curta, se nos escapou por aquí. A ver. Ah, debe ser a curta que se titula Corre por Marín, do CEI Plurilingüe do Carballal. Un aplauso. Bueno, é que esta curta realmente é un videoclip trata sobre o atleta marinense Manuel Rosales, que, por certo, teño que dicir que eu empecé a facer atletismo con el no clube de San Miguel de Marín fai así de anos ou máis. Bueno, ahora sí, ahora que xa temos os 3 finalistas, fixadevos ben, porque vamos a visionar as vosas curtas. Unha delas é a que vai ser gañadora, porque só pode gañar un, pero fixechedes un traballo fantástico. Xa o veredes vos agora e poderedes opinar, a ver si os resultados do xurado se achegan tamén a vosa opinión, de acordo? Así que, agora, ben atentos e ben atentas, que empeza a ver as vosas curtas en pantalla grande, que é o mellor. Parabéns!
Ai. Na nosa fraga vivía unha velliña entre flores que saía cada día e ía a apañar no pole. De mañá o sol asomou e a abella seguía a soñar con todo o mel que papou. Como lle estaba a prestar? A velliña, moi dormida, lavaba moi ben a cara. Colleu a súa cestiña, mais algo si lle faltaba. Mirouse as apalpadas e, botando as mans ao lombo, non tiña as as colgadas. Pegou un chimpo co asombro. Correu por toda a casa, buscou con moita atención. Mirou debaixo da cama e tamén polo salón. A velliña, miña pobre, moito choraba e choraba. Marchou para ver de bosque para ver se as atopaba. A velliña apresurada viu unha gorda vermiña que alí estaba estomballada nas hortensias da veciña. Ola, señora vermiña, non vería as miñas as? Miña querida velliña, vai preguntarlles as ras. A velliña, sufocada, cando a poza xa chegou. Unha ra que ali cantaba, vaya susto que levou. Bos días, amigas miñas. As miñas as, onde están? Non sabemos, a velliña. Preguntaxeslle ao can? A pequerrecha, con brío, percorreu toda a fraga e viuno a carón do río. Ali fozaba e ladraba. As non dou atopado, berrou preto do regato. E dixo o can moi mollado, vaite molestar o gato. Foi en busca daquel gato, moi desesperada estaba. Pero freou de socato porque o gato a miraba. Gato, as miñas as non teño, non sei onde as metín. A velliña, non as vexo, vai falar co xabaril. A velliña non pensou, ali foi acelerada e co xabaril topou con toda a cara enlodada. Meu amigo xabaril, así non hai quen se mova. Eu as túas as non vin, pregúntalle mellor a loba. A velliña intimidada a unha pedra se achegou. Viu a loba ali sentada e con medo preguntou: Viu as miñas as pequenas, nobre loba desta fraga? Non as vin, querida nena, fala coa abella da araña. A velliña moi cansada, sen saber que ía facer. Viu ao lonxe a bella araña na branca tea a tecer. Ola, araña laboriosa, non verías miñas as? Non, a velliña fermosa, falaches con túa nai. A velliña xa sen forzas atravesou toda a fraga. Saltou pedras, ervas, pozas, xa estaba na súa casa. Miña naiciña querida, non sabes que me pasou. Teño as miñas as perdidas e ninguén as atopou. Mira ti que despistada, non esteas intranquila. As túas as están colgadas con toda a roupa tendida. A velliña, con sorpresa, botou a rir a escachar. Púxose toda contenta e por fin puido voar.
jamendo.com. Ei, escoitade un momentiño. O resto dos grupos saí de excursión e vos non. Xa sabedes por qué, verdad? Sí! Eu non sabía que iso iba a estoupar. Tá calao, tá calao. Temos 10 minutos para merendar e xogar e despois volvemos ao cole. Trouxeses iso? Por suposto, e ademais teño Pokémons de máximo poder. Pide xogar, iso de frikis, non somos futuros científicos. Xa, pero mola moito. Que é iso? Que ten un símbolo Pokémon. Ten que estar por aquí. É un oso Pokémon. Ten unha carta dentro. É unha carta SOS Pokémon, Temos que reunir o equipo de polos creativos. Sí, boa idea, vamos. ¿Dónde estará ese maldito buzón do tempo? Non me podo creer! É increíble! En serio? Hai que analizar esa carta. Pois temos que ir ao cole. Que solo son Pokémon. Por fin atopei o buzón! Xa os teño! Tires o buzón ou morremos todos! Vale! Como se atreven? Levaron a carta! Temos que ir ao cole e ver o contido desa carta. Isto é culpa vosa, malditos Pokémons. Ei! Atendede! Deixade de discutir. Temos que argallar un plan. Teño unha idea, escoitade. Por moito que vos agolledes, atoparei. Ei, imos. Primeira parte do plan, listo. Un pouco máis arriba temos que dividirnos. Rápido. Recordade, o dragón domina o ceo. Pero nós coñecemos os camiños. E os atallos. Nós por ali, nós por aquí.
eu pensaba. Descenderei para seguir o seu rastro. Ríndome, xa non podo máis. Carta SOS Pokémon. Enviamos este buzón do tempo que conecta os nosos universos. O noso mundo caeu en mans duns Pokémon, exiliados pola súa maldade, nun planeta remoto. O único xeito de recuperar o noso mundo é resolver un enigma que permita crear un Pokémon que restaure o equilibrio. Habitantes da Terra, confiamos en vos. Imos traballar, esperamos a que o dragón faga churrasco con nós. Pagamos copias e repartamos o traballo. Pois máis a obra, temos pouco tempo. Podo cheiralos. Están moi preto. Asiña, tenes os resultados. Nos listo. Listo. Grupo 1, O primeiro dá 1 e o segundo 19. grupo 2, O terceiro dá 3. Pois o cuarto dá 5. e o terceiro grupo, O quinto 22. e o terceiro 20. Xa temos os resultados, pero que significan? Así que este é o seu laboratorio. O Ceipardán. Resolvemos os problemas, pero non o enigma. Estes números teñen que significar algo. Ese cada número se corresponderá cunha letra do alfabeto. Boa idea, ten sentido. Non pode ser! Arceus, non! Quen é Arceus? Como? Non sabes quen é Arceus? É o deus Pokémon, o creador do mundo Pokémon. Pero en que nos pode axudar? Pois ten a capacidade de crear e destruir calquer Pokémon, incluindo o dragón que nos perseguía. Pero o enigma di que temos que crealo. Como facemos iso? Pois se cadra temos a solución máis preto do que pensábamos. Vamos reducir a cintas. ¡Cuidado! Temos que pechar o collo. En restanto, falta da copia. Sigo! Conseguímolo. Temos que exportalo a tarxeta. ¡Témolo! Se crean Arceus, estamos perdidos. Xa está que cer. Conseguíchelo, como ides? ¡Rapazes! ¡Rematamos, xa temos!
Habitantes da Terra, grazas por salvar o mundo Pokémon. A vosa valentía e nobreza non teñen límites. Os libros Pokémon recordarán as vosas fazañas ao longo da historia. Non vos preocupedes. A partir de agora, encárgome eu. Ata pronto, Zindardán. Bueno, que tal estas curtas? Fantásticas, non? Noraboa a esta colmea que temos por aquí, fantásticas. Noraboa tamén a ese equipo de polos creativos. Parabéns para esa homenaxe que lle fixechedes a Manuel Rosales, por suposto. Gustaron vos as curtas en pantalla grande? Un aplauso para todos vos para quitar eses nervios. Bueno, que saibades que xa chegar ata aquí é fantástico. Así que noraboas por iso. Que saibades tamén que todas as centros de ensino que chegachedes a esta final, vale, a ser finalistas, teredes un agasallo por parte do Minific, que é un lote de libros máis un diploma. Pero eu creo que o que queredes é saber cal das tres é a que, bueno, máis valoraron o xurado e por qué, sí ou non? Así que para iso vou a mirar se por aquí a música está preparada para poder recibir a Suso Portela, que é da Fundación Novas e que sempre apoia, bueno, moitísimos actos aquí en Bueu e sobre todo no FIC. Así que acompañará a Suso Portela, que trae o sobre coa conclusión do xurado, o acompañará un pequeno equipo que nos chamamos os voluntarios e as voluntarias do Minific. Porque estes voluntarias e voluntarios son os que nos axudan a coordinar e organizar todo nesta gala. Así que música preparado e preparada, porque os voluntarios además traen os agasallos que se van a levar, se va a levar o ganador ao seu centro de ensino. Música, maestros, e adiante. Bueno, xa os temos aquí. Primeiro e antes de nada, a min gustaríame que os voluntarios que están aquí arriba nos conten un pouquiño que o que traen, non? Que se va a levar aquí o centro de ensino ganador para o seu cole. Adiante, Juan, contanos. Os agasallos do Minific son
A ver, ¿qué tenemos por aquí? Una grabadora de sonido. Y un lote de libros de Calandraca. Muy bien. Ahora deixámoslle a Sosoportela todo o protagonismo. Adiante. Moitas gracias. Benvidos un ano máis a esta gala do Minific. Solamente lembrarvos que desde a Fundación Novas, unha entidade benéfico docente de interese galego, reconocida pola Xunta desde o ano 1993, estamos cada ano traballando no apoio ás iniciativas culturais, educativas sobre todo, e deportivas da contorna de Bueu, en especial da parroquia de Beluso, de onde era e onde naceu o fundador desta entidade, Jou Novas. Polo demais, decirvos que cada ano hai unha mellor calidade nos traballos que nos presentades a este festival de cinema, minicinema, neste caso escolar. Para min é un placer decirvos que pola clara participación do alumnado en todo o proceso de creación dunha historia excepcionalmente orixinal e polo uso dos múltiples recursos da linguaxe audiovisual, o premio a mellor curtametraxe de educación especial infantil e primaria do FIC Bueu 2024 é para SOS Pokémon do CEI de Ardán. Pois, Martín, música para que suba o CEI Plurilingüe de Ardán. Arriba, vinde para aquí a recoller o premio. Adiante. ¿Entregamos? A ver, por aquí. Para vos o cole, para vos a Biblio, ¿vale? Que vayas para Biblio. Aquí tendes os agasallos. Algún de vos ou algunha de vos quere contarnos algo que fora... Bueno, que poidades compartir con nós, se foi fácil, se foi difícil, se vos levou moito tempo, se tivechedes algún percance como nos hoxe que tivechedes que improvisar ou solucionar. Bueno, sí. Ven para aquí, aquí diante. Contanos os segredos, porque non todo é tan fácil como se ve, sí, verdad? A veces é bastante difícil, sobre todo crear unha curtometraxe que le chegue ata a final do FIC Bueu, do Minific. Pero he de dicir que moitísimas veces durante os 3 meses que durou a montaxe da curta, por lo menos 7 semanas de 8 sempre lle dábamos un quebradeiro de cabeza a noso profe, porque nunca lle saían as tomas como el quería. Pero ao final, mira... Bueno, tamén hai que dicir que elas ademais de guionistas, xente de son, de imaxen, tamén son actores e actrices, que o momento estelar tamén o tivemos. Alguén quere contar algo máis? Pois entón, vamos a darlle a estatuilla de honor do FIC que vai para o centro de Ardán en Marín. Perdón, en la espalda. Bueno, moitas grazas.
E enhoraboa tamén a todos os finalistas porque o fixéchedes moi ben, a calidade foi fantástica. Graciñas, música para poder despedir a todos estes artistas. Grazas. Gracias. Moi ben, pois primaria, os centros de ensino de primaria, infantil e educación especial, rematamos con eles e agora nos toca a sección de educación secundaria. Este ano, na sección de educación secundaria, hai dúas curtas que chegaron á final. Hai que decir que igual que a sección de infantil, primaria e educación especial, realmente se quedaba aquí no Morrazo, cerquiña, cerquiña. Pero os de educación secundaria, as curtas que chegaron ao final, chegan de bastante lonxe. Presentarémolas agora e igual que antes, despois de presentalas, vos vou a contar moi pouquiño delas, porque logo vamos a visionalas. Hai dúas, así que fixadevos ben, a ver cal das dúas vos lle daríades o voto se fora de xurado, vale? E despois de que esas dúas curtas as poidamos visionar, levantaremos tamén o sobre dos centros de secundaria. Hoxe as novas tecnoloxías non están a noso favor, así que vou a presentar estas curtas. A primeira curta de educación secundaria, a ver si aparece. Oi, isto que é? Un robot? Un autómata? Carai, un robot parece, non? Bueno, realmente debe ser un autómata. Eu tamén pensaba que era un robot ao principio, pero autómata é o título desta curta de educación secundaria que chega do Colexio Escolapios de Monforte de Lemos. Un aplauso. Para a segunda curta, e menos mal que é a segunda, esta segunda curta é unha curta moi doce. Pero moi doce, aparte de que é amable, é riquiña, é doce, porque vai nos dar un pouco de fame, Os golosos e as golosas van a telo difícil para aguantar a que remate a gala, para tomar un pica-pica. Esta curta chega de Carballiño e atrae o Instituto de Educación Secundaria Chamoso Lamas. Un aplauso para eles tamén. É un documental sobre unha pastelería, porque sabedes aí que está todo preparado, non? Para poñerse mansa obra. Pois xa que estamos mansa obra, deixámosvos co visionado das curtas da sección de secundaria. Vamos alá.
cando pudiera ver con el ordenador, que non sei como foi a ver. Pois sí, porque es unha ficha de eso. Sí. Eso que foron. Claro, que la mitad. Mi relación con la confitería es de hace muchos años. Cuando acabé la carrera, que yo estudié inglés, estuve un tiempo trabajando, o sea, estuve varios años trabajando en relación a mi carrera y surgió un problema que fue que la hermana de María José se rompió un brazo y estaban como un poco cortos de personal y ella se quería ir de vacaciones, tal, y dije, bueno, pues voy a probar, a ver qué tal. Y empecé ese verano y me quedé. Vamos a hablar de despoblación, vamos a hablar de envejecimiento, vamos a hablar del reto democrático. Y ahora, a ver, yo me encargo sobre todo de la parte administrativa, de la parte de clientes, de la parte de personal. O sea, cada vez fuimos delegando más en el personal a la hora de las elaboraciones, aunque realmente somos nosotras las que nos encargamos de la masa de las cañas, bueno, de lo estrictamente familiar, digamos. Y luego es el personal el que trabaja más en Obrador. Hoy por hoy, con Ángeles Barceló.
no. Al principio, cuando yo empecé a trabajar aquí, que sería en el 2003 aproximadamente, ya como parte de la plantilla, nos turnábamos, María José, su hermana y yo, trabajábamos por semanas, cada una se encargaba de lo que era todo el trabajo del personal por semanas. Luego, ellas se fueron yendo, jubilando y al final me quedé yo sola. Al lado del Hotel Carlos, antiguo Hotel Carlos, hoy Capri, Cafetería Capri, hay una calle que veis que baja, ¿no? Pues ahí tenían mis bisabuelos una casa que expropiaron para hacer esa avenida. Detrás de esa casa había un horno, pero eran mis bisabuelos, ya no mis abuelos. Una hija de mis bisabuelos, que es mi abuela, se casó con mi abuelo, que procedía de Aguasantas, de una generación de canteros. Él no tenía nada que ver con el dulce. Se hizo dulcero o pastelero por la mujer con la que se casó. Entonces, el ayuntamiento expropió la casa para hacer esa avenida, esa calle que baja hasta la avenida, la que prolonga la carretera de Rivadavia, y se quedaron sin horno, claro. Entonces iban a cocer a un horno que había al lado de lo que es hoy la farmacia Campos. Ahí hay una cancilla que bajaba y es lo que se llamaba el horno de Don Juan. Y ahí sí que ya lo recuerdo porque ahí cocimos nosotros, el padre de Ana y yo, muchas rosquillas. Ahí no había, nosotros no teníamos horno, ese horno se alquilaba por horas, ellos eran panaderos y primero hacían lo suyo, el pan, luego le alquilaban a las del Hotel Carlos que hacían sus comidas, sus postres ahí, y nosotros que hacíamos las rosquillas, que luego se bañaban en azúcar y las vendían en las ferias. Venían las rosquilleras, que se llaman, a comprarlas aquí, nos cansábamos de empaquetárselas en cajas y en cestas y ellas las vendían en la feria. Cuando ese horno lo cogieron otros inquilinos, que tampoco era de ellos, pero lo alquilaron, dejamos de cocer ahí e íbamos a Señorín a cocer a un horno de un familiar de Ana, venía siendo familiar tuyo, de tu abuela, claro. Y íbamos a cocer allí las rosquillas y ya era cuando estaba esta casa en obras y pensaron en hacer aquí un obrador para, aparte de las rosquillas, poner un despacho ya al público, aunque siempre se dedicaron al dulce, porque por San José, por Nochebuena, le encargaban bizcochos, pasteles, tartas que las hacían en el horno de la cocina, hasta que se arreglaron esto, pusieron la pastelería al público y ahí fue cuando se empezó a vender. Y la fábrica estaba en el bajo de la casa vieja, donde nací yo, que era aquí, estaba aquí ubicada, tenía un patio delante y en el bajo había unas máquinas que hacían chocolate. Hacían el chocolate y como las rosquillas los vendían por ahí. La confitería se abrió, se abrió pues eso, sobre el 62, que es lo que decía Ana, sobre el 62. Y aquí al frente estaban mi padre y mi madre y el abuelo de Ana, que era hermano de mi padre, y su mujer. Nosotros ayudábamos en lo que podíamos. Ellos empezaron primero con la confitería como tal, con pasteles, tartas, bizcochos, pero antes de abrir al público, mi madre se crió en lo que era el Hotel Rogelia, lo recordarás, que estaba donde está hoy el Banco de Santander. Se crió allí con unos tíos y era el postre de cocina que se hacía en el hotel para el menú. Ahí lo sabía hacer ella. Cuando aún no abrieran la confitería, pero ellos ya se dedicaban a bizcochos, rosquillas y esto, a mi madre le encargaba: mira, Chucha, me haces una docena de cañas para el día de San José, me haces dos, como sabía hacerlas de allí. Bueno, pues una vez que las hacías para afuera, se empezaron a hacer para vender aquí.
En algún momento pensamos en expandirnos de alguna forma, montando como tiendas en otras ciudades. Pero al final llegamos a la conclusión de que nosotros ya exportamos cañas, porque realmente vendemos en toda la península, a restaurantes, a otras confiterías, y la complejidad de los productos que elaboramos, de la crema y todo esto, hace bastante complicado el movernos de aquí. Hace unos años también, no sé, desde el 19, 20 aproximadamente, tenemos una página web donde conseguimos introducir venta online de cañas. Para eso tuvimos que hacer ahí una serie de estudios en plan I+D para poder enviar la crema y que llegase en condiciones. Entonces lo que hacemos es enviar una cajita con las cañas vacías, la manga con la crema recién elaborada, al vacío y rodeada de frío, de forma que el producto llega al cliente en 24 horas o menos y en perfecto estado para que ellos rellenen las cañas y las puedan consumir. Yo creo que esa fue una de las innovaciones más importantes que hicimos en los últimos años, porque a pesar de que solo tenemos aquí la tienda física, la verdad es que funciona y enviamos cañas y otros productos a cualquier punto de España. Una de las formas que utilizamos para darnos a conocer es la asistencia a ferias. Entonces, ya hace bastantes años María José empezó yendo a ferias como Gourmet en Madrid, como Forum tanto en Santiago como en Girona, como ahora en Coruña, que fue la última que fuimos ya post pandemia. Y no me acuerdo muy bien en qué año, yo asistí a Sial en París. Por la semana, ¿se refiere? ¿Sábado o lunes? Sí.
no tenía pensado trabajar aquí, o sea, tanto mis estudios como lo que yo tenía pensado hacer no tenía nada que ver con esto. Eso le pasó a María José y a mi padre, me pasó a mí. Las nuevas generaciones, pues no lo sé. Yo tengo una hija que también estudia algo que no tiene nada que ver con esto. María José tiene unos cuantos nietos que a lo mejor alguno pues le interesa, pero eso es incógnita ahora mismo. Suerte, Mar. Bueno, listos xa e visionadas estas dúas curtas de educación secundaria. Agora imos a ver cal das dúas finalistas, vale, leva o primeiro premio. Para iso, teño que invitar aquí ao escenario a Paz Castro de Calandraca, que é a que ten o sobre do xurado, e máis os voluntarias e as voluntarios e as voluntarias do Minific que nos traen os agasallos que se van a ir a ese centro de ensino. Banda, estades preparadas? Preparado? Pois venga, unha boa música para que entren os agasallos e Paz Castro. Moi ben, mini voluntaria, que nos traes aquí hoxe? Un lote de libros de Calandraca. E un trípode. Bueno, eu non vou a dicir nada máis, e voulle dar pasos a Paz Castro que ten aí. Pasa por aquí, por favor. Adiante. Moi bons días a todas e todos. Moitísimos parabéns á organización de FIC-Bueu, de Minific. Estou desfrutando moitísimo deste encontro de escolas galegas. Supoño que vos tamén aí. Así que, bueno, só podo dar as grazas a todo o equipo por este esforzo.
e os parabéns a todas e todos os participantes, tanto alumnado como equipo docente de todos os centros que participaron enviando os seus proxectos e noraboa especial aos que estades hoxe aquí. Nos en Calandraca apoiamos o audiovisual, o ensino desta materia, porque consideramos que dende as primeiras idades ten que haber unha educación do oído, do ollo, primeiro a través dos cantos, dos contos, a través da nosa maravillosa e valiosísima oralidade, a nosa tradición oral. Despois están os libros, a lectura tan importante para formarnos tamén a nivel literario, e aí Calandraca modestamente leva 26 anos creando libros para soñar, e con eses alicerces é posible chegar ata a educación audiovisual e poder gozar destes traballos cunha altísima calidade que creo que son dignos de estar proxectándose en calquera canle de televisión, en calquera canle temática, en calquera plataforma. Así que só podo de verdade aplaudirvos e animarvos a que continuedes por este camiño. E dito isto, paso a ler a decisión do xurado. Pola rigurosidade no abordamento do xénero documental e pola súa contribución ao mantemento da memoria do pobo. O premio a mellor curtametraxe de educación secundaria do FICBUEU 2024 é para 100 anos doces do IES Chamos Solamas. Felicidades do Carballiño. Pois música para recibir o Centro de Ensino Manuel Chamoso Lamas. Arriba, por favor. Poderás con todo. As baixades e logo cadades, vale? O trofeo, os agasallos, non sei se darás abasto con todo. Axudamos, te queres contarnos algo? Sí, pois veña, axudamos e así podes falar tranquilo. Sí, está ben? Sí, despois devolvemos, claro. Que van para moi lonxe, eso encántanos. Bueno, bo día. Moi lonxe non, porque en Galicia non hai así distancias moi longas, non? Pero, bueno, un pouco máis lonxe que o mellor outros, non? O primeiro que sí que queríamos, de parte do grupo de persoas que traballamos fotografía e audiovisual, é agradecer a existencia de iniciativas como esta, que permiten dar visibilidade ao traballo que se fai nos centros de ensino, no terreo do audiovisual, e que creo que é moito e cada vez mellor, non? Felicitar a todos os que estades aquí, porque independentemente de que levemos un premio ou non, eu creo que o importante é facer ese traballo e disfrutalo. E nada, o traballo que vistedes pois é, digamos, como unha parte dos proxectos que imos facendo anuais de fotografía e cine documental, onde hai un grupo de profesores, normalmente un grupo bastante extenso de alumnos, estos eran 17. O que pasa que só deses 17, só 3 fixeron a maiores cine. Os proxectos soen coincidir, isto iba acompañado dunha exposición fotográfica que está ahora a carón da propia confitería Cerviño ali no Carballiño. Nada, invitarvos a que vayades a probar as famosas cañas, porque iba a traer, pero saíame un pouco caro. Nada, moitas gracias por todo. Graciñas. Música para despedirvos e grazas.
Bueno, pois ata aquí a gala do Minific, pero solamente a gala, porque hoxe pola tarde aínda podedes seguir disfrutando deste día de Minific para todos e todas vos. Recórdovos, ás 4 hai un obradoiro de stop motion para maiores de 10 anos. Logo ás 5 hai concerto e ás 6:30 temos aquí no Centro Social de Bueu unha sesión de curtas en familia a que todos e todas vos estades invitados e invitadas. Eso sí, ahora imos despedir a xente que está véndonos dende moi lonxe, dende as súas casas, en streaming. Xa vos dixera, verdad, que para todos os centros de ensino finalistas había un diploma e máis un lote de libros de Calandraca de agasallo, verdad que sí? Antes de pasar a esta segunda e última parte xa de este festival e poder darvos ese agasallo, teño que dar as grazas a toda a xente do Minific, non solamente dos voluntarios e esta maravillosa banda, sino a toda a xente que está detrás, como María, Cata, Manuel, que andan por aí, Pablo, e seguro que máis xente que logo veredes. Gracias ao Concello de Bueu. Un aplauso forte para eles e para as familias que tamén están aquí. Parabéns a todos os centros de ensino que mandaron curtametraxes e animamos a que para o ano o sigades facendo. Graciñas por tamén contar con nós para esta fantástica gala. Eu creo que agora podíamos encender luces de sala porque Martín nos ten un xogo antes de marchar, non? Mira, é un xogo de adiviñas. O xogo é deste xeito. Necesito os voluntarios e as voluntarias por aquí, por favor. No, estes, os do Minific. Esta vez os do Minific, pero vos tamén podedes participar, Así que atento e atenta, que ahora vai para vos. Ahora traballades vos, que eu hoxe, con estes fallos técnicos xa chegou. Ahora que xa temos todo en marcha, mirade, Martín ten preparado unhas pezas musicais relacionadas con películas, relacionadas co cine. Entón, temos que escoitala. Para estar en igualdade de condicións temos que dar tempo a todo o mundo para escoitar un trociño, vale? Non se pode dar pistas. Cada un quen saiba a que peza musical ou película, vale? Está relacionada a esa peza que nos vai a tocar Martín, ten que levantar a man. E entón a xente, os mini voluntarios e voluntarias do Minific, vos achegan o micro e a ver se acertades as pezas que nos vai a tocar. Vos estades preparados e preparadas coa cabeza nas pelis a ver se vos soan? Bueno, vamos a poñelo un pouco fácil, porque Marc vai intentar darvos pistas coas imaxes na pantalla. Martín, ti estás preparado? Voluntarios, voluntarias, estamos preparados? Preparadas? Sí? Bueno, Juan, xa ten o micro aquí para pasárvolo a quen levante a man. Non se pode dicir nada ata que chega Juan, vale? Martín, cando queiras. Esta vai dedicada a unha curta que se presentou hoxe aquí. Dedicámola para vos. Pero xa me dixeron, solamente a van a adiviñar os profes. Mira, por ali hai unha man levantada, a ver se acertou, a ver se acerta. Ou por aquí tamén. Onde ti queiras, Juan. A velliña que perdoa as as. Ui, casi, a velliña si é, pero estes é unha banda sonora duns debuxos animados de fai
De cando eu era pequena, imaginade. É da Bella Maya, verdad? Era, sí, moi ben. Unha máis se saen o primeiro. O xa, sí. Vale, ven o xogo ou non? Sí? Veña. Martín, tes algunha máis? Allá vai. O himno olímpico. Sí, por aí vai, pero como se chama? A peli. Corre por Marín. Sí, estaba dedicada a Corre por Marín. Bueno, estivechedes moi atentos e moi atentas, encántame. Pero é a banda sonora dunha peli... Como era? Carros de lume? Sí, moi ben. Matilda vai acompañar e vamos a darlle un forte aplauso ao CI Plurilingua Pedra de Bueu, que vai a recoller o seu diploma máis o seu lote de libros e vai facer unha foto ali fora no fotocol. Moitas grazas por vir, enhoraboa, un aplauso grande para o Cole da Pedra. Pero non marchedes, familias, vos esperade, non vos preocupedes, que vamos a seguir co xogo. Martín, ti tes algo máis preparado? Atentos e atentas. Espera, que van a poñerlle o son. El taló de Frozen. É Frozen, Martín? Moi ben, fantástico. Temos algunha máis por aí? Carai, acertades moi rápido, vos sabedes moito de cine. Vamos a dar un pouco máis de tempo, a ver se máis xente cae en como se titula esta canción. Aladín. Aladín? Pero sodes moi rápidas. Espera un pouco máis, espera. Aladín. Más de tiempo para que toque Martín. Hai máis? Outra máis. Danos un pouco máis de tempo a nós, que eu non acerto ningunha. Juan, tes o micro preparado? A ver, por aí. Están moi seguros esta vez, Ratatouille. Ratatouille. Up. Up. Sí. Vamos. Está o hall preparado. Perdón. Damoslle entón un aplauso ao Colexio Escolapios de Monforte de Lemos, que marchan a recoller o seu diploma.
collen o agasallo. Elisa, ti xa estás preparada co micro? Martín, ti xa estás preparado? Adiante. Atención. Xa. Calera, Coco, es verdad. A de Coco, un aplauso, ¿no? Muy bien. ¿Eh? No, había outro. Ainda están facendo protocol, así que cal vai agora? Vaya oído que tendes, ¿eh? Del revés 2. ¡Sí! Non lle dades ni tempo a mar de xogar aí coas imaxes, Coñecémolo, verdad? Vale, vamos a darlle un aplauso porque xa non está fotocol preparado todavía. Vamos a ver. Sí. Un aplauso, cole. O seguinte en saír será, cando me o digan, o cole do Carballal de Marín, que fixo esa curta sobre Corre por Marín. Así que eu creo que xa poden saír. Un aplauso forte para eles. Enhoraboa por ese homenaxe. Parabéns. Non sei que canción va vir agora. Pero mira, podedes escoitar. Vale, para maiores. Vale. Ahora Martín ten unha difícil para maiores, me di, porque os maiores non levantaron a man en ningún momento. Así que os maiores, poñémonos as pilas. Mayores nada, Si hay algún adulto. ¡Ay, mira, por ahí! É unha peli francesa. Amélie. Ti xa o sabías, verdad? Moi ben. Mira, toca que lle tocamos o cole de Instituto de Chamoso cando subiron, porque eu non sei se recoñeceron a canción que lle puxemos para subir a súa subida. Ratatouille, sí señor. Un aplauso.
Bueno, creo que xa solo queda un instituto por sair, ¿no? Temos algunha máis no repertorio? Algunha que se te ocurra? Xa poucas nos quedan, ¿eh? Coco, Martín. Sí, dice sí, moi ben. Un aplauso para o Ceib de Ardán, coa súa curta Sos Pokémon. Vos despedimos para que poidades ir a buscar o vos agasallo. Un aplauso grande, grazas. Sí, se queda. Sí, porque son... Ah, no, ya están. ¿Te queda un grupo? Uno. ¿Así de ahí? Y es chamoso, quedamos solos. Graciñas. Ahí estamos, que también se merece o seu aplauso. Grazas.